Que che pareceu, Poli? Pois unha cousa... Unha cousa cativa, sí. Unha cousa cativa. Cala a boca. Faltáballe forza, Está faltáballe... calado! Señores! Se ninguén dá o paso, terei que facer eu o meu numeriño, non? Sí, vouvos facer dunha moza que vin unha vez nunha desas tascas do Soho. Ela era a moza que lavaba a louza. E o conto é que todos se metían con ela. E entón ela contestaballes aos clientes dicíndolles o que vos vou cantar eu. A ver, esta é a barra, que estaba porca como pau dun galiñeiro. E detrás estaba ela traballando día e noite. Isto é un balde e isto o pano para secar os vasos. Aí están os clientes a rir dela. Podedevos sentar se queredes. E tamén podedes rir, para que todo sexa igual. Bueno, se non queredes non pasa nada. A ver, agora, un de vos, por exemplo, Walter. Sí? Walter, ti agarras e dis. Que? Cando chegará o teu barco, Jenny? Que? Cando chegará o teu barco, Jenny? Moi ben, moi ben. E ti, Patacón, ti agarras e dis. Ainda estás a lavar vasos? Ti, Jenny a dos piratas. Ainda estás a lavar vasos, ti, llena dos piratas? E eu? Eu que? Pois ti ali, caladiño e sentadiño. Veña a mirar. Bueno, aí vai. Jenny a dos piratas. Señores, saben cómo lavo os vasos, como fago as camas de todos. E se me dan un peso agradezco yo ben. E saben os meus farrapos neste mísero hotel. Ainda así non saben con quen falan. Ainda así non saben con quen falan. Pero unha tarde haberá berros no porto e dirán que estará pasando aí. E verán como sorrío cos meus vasos. E dirán, esa de que rí. Un naveo pirata que 50 canóns ten chegou ao peirao. Dirán moi ben se nos vasos, muller, e daránme a miña propina. Eu irei facer as camas coa moeda na man, sabendo que esta noite eles non dormirán. Seguirán ignorando quen son eu. Seguirán ignorando quen son eu. Unha tarde sentirase